Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar que comezaremos falándolle do bo balance que vai rexistrando a campaña marisqueira de Noia. Tamén estaremos en varias prazas de abastos para coñecer como están a baixar os prezos de marisco e de peixe tras estas festas de Nadal. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Satisfacción entre os mariscadores de Noia ante os bons resultados que está a cadar a campaña, que vai camiño de superar os históricos resultados do anterior exercicio. Cifras históricas as que está a deixar a campaña marisqueira de Noia. Xa levamos facturados 15 millóns e medio aproximadamente, bueno, un récord. Penso que ainda mellor que cada ano pasado que foi récord, pero bueno, agora faltan sobre 2 meses. Igual é a segunda millor da historia da cofradía, pero bueno, moi ben, estamos moi contentos. Penso que os mariscadores e as mariscadores é a directiva en xeral, bueno, agora darlle 2 meses cuns topes moi reducidos porque non hai tanta demanda, bueno, dispois xa preparar a próxima. As altas cotizacións alcanzadas durante o Nadal con berberecho de cuarta superando os 7 euros ou a ameixa xapónica entre os 10 e os 24 fixeron que a facturación se incrementara ata os 15 millóns e medio. Non se acorda, a ver, desde que existe a cofradía que o berberecho de cuarta fora 7 euros e algo, e o de terceira sobre 14. Bueno, o segundo e o primeiro tamén foi ben, pero o cuarto e o terceiro hubo unha demanda tremenda aí nas navidades, un pouquiño antes, e bueno, os precios foron fabulosos, tamén hubo boas capturas, de japónica hubo moita tamén, e o precio tamén foi moi bo nas navidades, que foi a pequena sobre 10 euros e a máis grande 24, e bueno, estamos contentos ca campaña. Na actualidade os bancos están pechados para afrontar a caída da demanda e dos prezos tras o Nadal. Os mariscadores non retomarán actividade ata o 4 de febreiro. Cerramos un mes porque, bueno, baixa a demanda e co frío que fai tamén os mariscadores e mariscadores tamén querían descansar tamén, e, bueno, ora traballar 2 meses aproximadamente e despois cerrar outra vez, pero, bueno, o 4 de febreiro empezamos outra vez con topes reducidos. Tras os bons resultados da presente campaña, as previsións son tamén ben optimistas para o vindeiro exercicio, posto que xa se reservou un banco na zona da Misela, onde destaca a abundancia de cría. Tamén cerramos un sitio aí na Misela, onde hai moitísima cría, bueno, para preservalo para setembro, está cheo de cría de berberecho, máis hai unha zona tamén de babosa, tamén, bueno, vamos a preservar xa para setembro, unha zona grande, igual un 30% da playa. Pasadas as festas do Nadal xa se notou un notable descenso dos prezos de peixe e marisco, o que está a animar as vendas entre os consumidores. Estes días pódese atopar nas prazas de abastos da comarca centola, camarón ou percebe a metade de prezo que hai tan só un par de semanas. A caída do valor tras as festas do Nadal fai que algunhas especies prohibitivas durante as datas festivas estean ao alcance de todos os petos. Tuvo bastante baixón o pescado, malo marisco. A centola dira 25 euros, agora está a 14,7. E o pescado tamén baixou bastante, o chopo tamén iba a 12, agora estamos na 9, e o pulpo iba a 12, estamos vendendo a 8, entón baixou todo bastante. Moito, o pescado moito, baixou, mira, o rodaballo que estaba sobre 35 euros, está para 25, 20, a lubina que estaba para 35, está para 18, e o marisco igual, o camarón estaba para 50, agora mesmo está para 25, baixou moito. Coa moderación dos prezos, as vendas comezan a remontar entre os consumidores, cansos dos excesos das pasadas festas. Vaise vendendo todo ben. Os fin de semana vendeuse o marisco moi ben, pola semana o peixe. O que pasa que o que é barata, como este ano está tan boa, a centola, por eso a xente pica. Ainda hoxe vendi 50 kilos, o que pasa que é porque
a ver, porque está a bo precio, entendes? É como este ano está salindo moi boa a xintola, por iso se vai vendendo. Bueno, nos viña a buscar peixe, pero como o peixe non está moi ben, pois levamos un pouco de chopo. E de precio que tal o ven? Ben, mellor que atrás. Non sei se é pola Costa de Enero ou porque baixou, pero mellor está. Sí, que xa se vai un cansado de carne e desas cousas estes días e agora hai que comer peixe e verduras. O Brexit centrou boa parte do debate no Consello Galego de Pesca, no que se analizaron as consecuencias deste proceso para a flota pesqueira galega. O pleno, que comezou cun minuto de silencio polas vítimas do naufraxio do Sin Querer 2, analizou o resultado das negociacións para a aprobación dos TAC. A conselleira do Mar destacou o bo estado dos caladoiros onde faena a flota galega, que acadaron o rendemento máximo sostible. En líneas xerais, o que podemos decir e do que me sinto orgullosa é que os informes do ICES acreditan que a maioría dos caladoiros onde faena a nosa flota se atopan xa no rendemento máximo sostible, é dicir, estamos facendo unha xestión dos recursos moi boa e iso nos debe de alentar a seguir traballando nesta línea e tamén a seguir conseguindo cada vez millores precios para os nosos produtos. Sen embargo, foi o Brexit o que centrou boa parte do debate do Consello. Rosa Quintana dou conta da xuntanza mantida co comisionado europeo para o Brexit, Michel Barnier, sobre os termos que regularán a saída do Reino Unido de Europa en materia pesqueira. Con respecto á reunión que mantuvemos co comisionado señor Barnier, pois falar un pouco de a situación un pouco triste que se plantexa para toda Europa no feito de que un país decida abandonar a unión de todos os países, indo xusto en contrario do que se está a tendencia internacional de ser cada día un poquinho máis grandes, pero xa que se produce este divorcio, o que pretendemos é que se faga da forma máis ordeada posible. E entón nos o que esperamos é que o Reino Unido acepte o acordo que xa ten definido co comisionado representante da Unión Europea e que as fórmulas do divorcio queden todas perfectamente recollidas, non? Por iso nos esperamos que o Reino Unido acepte este acordo, donde están recollidas todas e cada unha das cuestións que teñen que ver con ese divorcio. Neste sentido, a conselleira informou que a Xunta encargará ao Instituto Universitario de Fondos Europeos Salvador de Madariaga da Universidade da Coruña un novo informe sobre a actual situación e as posibilidades para conformar o acordo de pesca co Reino Unido. Fará unha vez se clarifiquen os termos que rexerán o proceso de saída do país da Unión Europea. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Falamos agora co patrón maior de Carril para coñecer os motivos que levan a confraría a desmarcarse do plan de xestión do libre marisqueo de Rañeiros á Ría. A confraría de Carril posicionase en contra da xestión do libre marisqueo mediante a Asociación de Rañeiros, unha oposición que José Luis Villanueva, patrón maior de Carril, xustifica entre outros aspectos no custe de xestionar a ría. Non poden facer 6 cofradías, elas chegarnos a unha reunión donde xa teñen unha asociación feita con os seus dirixentes e que os demais comulguemos con pedras de muiño. Non o vamos a facer, e Carril se opón total e absolutamente, vai defender hasta as últimas consecuencias o que é o seu territorio, o seu ámbito territorial. Para Villanueva, os responsables desta situación de desentendemento na xestión do libre marisqueo é a Xunta de Galicia e máis concretamente a Conselleira do Mar. Me imagino que, claro, non podemos culpar a conselleira de todo, pero sí é responsable do que pasa na súa consellería, eso é así. Non informou debidamente, interpreta mal o que presentamos, e agora temos que andar facendo alegacións, gastando diñeiro para facer e aclarar o que a consellería quere interpretar mal. E as cousas non se interpretan, se leen, e o que di, dio, e o que non di, non di. O patrón Carrilexo mantén que a Asociación de Rañeiros non lle gusta, alegando diferentes motivos. Non é o de Rianxo, non é Miguel, a presidenta, eu quero recordar, e a día de hoxe é así, é María José Vales. Non acabo de comprender por que ese ocultismo. Ela é a presidenta, a sede está en Rianxo, e están sendo dirixidos por unha persoa allea ao sector.
A mí ese tipo de maniobras non me gusta. En todo caso, a xestión dos bancos marisqueiros está nestes momentos en mans da Asociación de Rañeiros. Por tanto, Carril ten a posibilidade de unirse ás condicións que figuran no plan do colectivo, tanto aquelas de índole económica como aquelas fundamentalmente prácticas. De feito, é a única forma para poder mariscar legalmente e amparado pola norma nestas zonas de Cabío, dos Lombos ou o Boído. A Asociación de Rañeiros solicitou unha reunión coa conselleira para tratar o asunto de aqueles pósitos que non queren unirse ao seu plan de xestión, pese a estar avalado pola Administración Autonómica. Polo de agora, non hai data nin hora para este encontro. Falamos tamén co patrón maior de Carril sobre o descontento dos traballadores do mar que se materializou nunha pintada contra portos que aparecían na lonxa carrilexa. Os parquistas, mariscadores e baleiros levan anos esperando por unha ordenación que, segundo reza a mensaxe, debería producirse de maneira inminente. Vamos a ver, este incidente foi algo puntual de unha persona que está moi cabreada con anterioridade. Xa houve algúns que se foron a cerrar ali a portos, porque o problema era o mesmo, pero que cada vez é igual. Ahora nos teñen sumidos a nos en un problema, en un proxecto do dragado e ordenación do porto e que están ca caracterización pero hai anos e anos. Eu non animo a nadie, desde logo, ao enfado, porque desde o enfado, pois, as cousas acaloradas, pois, se solventan mal, tenden a solventarse mal. Pero é que a Consellería ten que ser consciente de que xa está ben, porque Portos depende da Consellería e xa digo, aínda que a Conselleira non sea culpable, si é responsable, e por extensión o presidente da Xunta. Entonces, aquí hai que facer funcionar isto e alguén se ten que mollar. Para Villanueva a xente está farta, sinala que a situación é terceiromundista, algo que, segundo afirma, non colle na cabeza de ninguén, dada a importancia do porto de Carril, do que Villanueva asegura que é un dos máis importantes da ría. Esta non é a primeira vez que os usuarios do porto de Carril fan visible o seu malestar con portos de Galicia. No 2015 foron 2 mariscadores os que se pecharon as instalacións da Administración Portuaria en Pontevedra para denunciar que non tiñan onde amarrar a súa lancha. Na actualidade hai uns 50 amarres para unhas 200 embarcacións. O patrón maior admite que en moitas ocasións tratou de solucionar o problema con portos, pero que aqueles encontros non valeron para nada. Rianxo segue a avanzar na eliminación de vertidos ao río Té, con varias actuacións na zona das Miráns e na aldea de Foxacos. A actuación que se está a desenvolver na zona das Miráns permitirá a conexión á rede de 3 vivendas que vertían directamente ao río. Matamos 2 paxaros dun tiro na zona das Miráns, en concreto evitamos que 3 vivendas puideran estar verquendo ao río Té, unha zona especialmente delicada, e fíxose unha ampliación da rede de saneamento dese lugar, desa aldea, que contempla o enganche de 3 vivendas, e xa eliminar, erradicar o punto de verquido destas vivendas ao río e a vez pois tamén conseguir que teñan un servizo básico como é o saneamento. É unha obra que está facendo unha empresa con fondos estritamente municipais. O Concello dá así continuidade á ampliación da rede que se acometeu hai unhas semanas na Devesa. Estas pequenas obras virán se sumar a un proxecto máis ambicioso para dotar de saneamento a aldea de Foxacos. Nos vindeiras semanas vai sair unha obra importante da que levamos tempo falando, como é o saneamento tamén da aldea de Foxacos, un proxecto financiado polo Plan de Obras da Diputación. Concluíron todos os traballos técnicos, adquirimos unha parcela para instalar un punto de depuración autónoma, conseguíronse xa os permisos de Augas de Galicia e agora está xa na última fase, redactándose xa os últimos momentos do proceso de adxudicación e nos vindeiros días colgarase no perfil do contratante porque é unha obra de calado. A obra, que ascende a 200.000 euros financiados con cargo pois a Deputación, dará servizo a unhas 30 vivendas. Pois así despedimos o noso informar desta semana. Lembren que está disponible xa este programa na nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na
túa coraxe. No que vives. No futuro. No máis bonito. No que te enamora. Ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.